O Executivo rianxeiro mostrou a súa satisfacción tralo acordo do último pleno, no que se aprobaron definitivamente os estudos de detalle para a adaptación das aliñacións nos ámbitos Z5 e Z6 da urbanización do Pazo de Rianxiño. Segundo explicou o alcalde Julián Bustelo, este trámite, que levaba anos paralizado, permitirá avanzar no proceso de edificación da dita zona. Unha aprobación definitiva que o que vai supoñer é desbloquear unhas áreas de terreo moi importantes. Estamos falando, para que todos nos entendamos, a parte de atrás do actual instituto, máis a parte dianteira, non? Entre o instituto e a urbanización que a día de hoxe existe ali. Entón, estamos falando duns terreos moi importantes nos que se vai poder construir ata 136 novas vivendas, además, por suposto, con todos os seus servicios, non? Pois viales, infraestructuras de saneamento, abastecemento, etc. Non? O alcalde destacou tamén a importancia deste acordo, que se fai ademais nun momento no que a demanda de terreo para construir no municipio é moi importante. Creemos que é un paso moi importante, ademais de porque é un expediente que leva moito tempo xa pendente de sacar, no momento no que o facemos e no momento no que ademais a demanda de terreo para construir e a demanda de vivendas é moi importante no noso Concello, e estas dúas bolsas, nese sentido, poden supoñer un importante avance nunha área, ademais, chamada precisamente a ser un punto de crecemento para os próximos anos, non só por estas bolsas de terreo urbanizable, senón tamén porque ali está previsto a dotación de novos equipamentos, algúns deles os que vimos falando moito tempo, como o centro de día, e outros máis recentes como a residencia para maiores ali a carón do instituto, non? Entón,